3.485 euros en flores. Este cura novo un pouco rata, Casi non temos donativos. Os fíes descenden ano a ano e o edificio só dá gasto. Se fose un negocio estaría pechado. Iso había que discutir. Xa está ben. Agora pasamos da Virxen do Carme á Virxen do Puño. Descansa. Fai algo que che guste, que che permita ver as cousas con certa distancia. Nunca pensei que fose tan complicado atopar un home. Non falei de mulleres. Pero está Marquiños, o do zapateiro, que está de moi bo ver, está libre. Mancha! Non sexas mala, Mancha, que si é homosexual. Entón, que imos facer? Seguir buscando. Muller, un home solteiro e con ganas de marcha. Che, ponte quieto, Lembra a pintura que tiña que comprar Minuto? Esa pintura era do povo. Pois é verde. Culpa miña non é. Eu avisei que había que mercar pintura. Ti non queres soltar un can. Dese verde que te quiero verde. Non imagina a cara que puxo Don Crisanto nada máis ver. Un respeto que son sacerdote, Perdón, é que eu deixame levar pola paixón e a natureza e xuntámonos e somos como un volcán, puro sentimento. Carallo, con miñato. Parecía parvo, alcalde. Parvos somos nós. Ten algo que contarme, don Crisanto. Este anda cunha muller. Aí falou don Crisanto. Ei, cala! Non me fixestes caso, pero este cura non é de fiar. Cuidado, por favor, eu non fixen tal. Pero, baixo ou non baixo? Elsa, está ben. Que pasou? Tranquila. Elsa, fálame. Respira. Non respira. Haberá que facerlle boca a boca. Pero isto me que foi. Isto me que foi. A usted que lle gustan as series de médico. Fora, Elsa, veña. Saca fora. Elsa. Sácanos. Ai, Deus bendito, pensei que morría. Tranquila, xa pasou. Tranquila. Ai, miña Virxe querida. Vayan a Sagristina. Non me chore, Elsa. No podemos caminar con la... O tempo é o mellor aliado das tradicións. Hai normas que todo o mundo segue simplemente porque sempre se fixo así. Ata que un día, de súpeto, alguén decide cambiar. Ata se me nubrou a vista. Cheguei a velo todo negro. O problema sería se vises unha luz, muller. Non é iso que din que se ve cando un está para morrer. Eu non sei, pero non me entraba o aire. Aquí, puxoseme aquí e non me baixaba. Noso Señor me perdoe. A culpa non é do Noso Señor. Claro que non, muller, como ia ser culpa dele? A culpa é de que nas fai cada día máis gordas que custa moito envialas. Lidia está perdendo a man. Tamén hai que ter en conta que cos anos a acción de deglutir faise máis dificultosa en moitos casos. Creo que di que os vellos non tragan ben. Don Horacio, pero eu ainda non lle estou nesa idade.
Non, non, claro, aí non está nesa idade. A verdade é que parecen moedas de 2 euros, Estas métense no peto das ánimas, fan ruido e todo. Probe. Non aprobarías ti xa. Iso sí, non se pode negar que son máis gordas do normal. Non sei. Igual deberíamos cambiar de proveedor. Facédeme caso. É mellor un nome curto. Louredo, sen máis. Pero se toda a vida foi Santo Antonio de Louredo. Pois así levamos toda a vida, saindo mal nos mapas, porque o nome enteiro non collo. É que nos gustan as cousas grandes, que enchan a boca. Santo Antonio de Louredo, as hostias de Lidia. Querelas probar, miñato? Eu xa veño comido da casa. Comido sí, pero vestido mira para aí, que camisa, Sonny Crockett. Che, un dandy, de primeira calidade. A verdade é que a que se montou na igrexa foi boa, A xente tamén moito lle gusta falar. Foi un milagre, pero do revés. En vez de resucitar, morris. Mira, tipo corpo de Cristo. Che, onde vas, indiño? Que eu estou na tenda, pero doume conta de todo. Entón podías explicarme por que ninguén quere unirse para recortar o nome da vila? E dalle co tema. Eu só intento aplicar a lógica, vale? O L de Louredo vai antes que o S de Santo Antonio. Imos a ir antes nas guías? Oiches, Lidia, as hostias podías cortalas ca máquina dos embutidos. Sí, porque o chourizo saiche fino, Con el non tes ganas nin querendo. Que par de mamalóns. Ai, o que non ter que facer. Que máis che poño, nena? A ver, 7 kilos de farina. Arrea, daquela o curso de repostería vai ser completiño, A ver se facemos algo xeitos. A ver, 2... A Elsa xa lle marcharía o susto do corpo. Era non sei, pero a min ainda me dura. Hoxe mesmo vou encargar obleas novas. Ata agora sempre lle escollíamos a Lidia. Leva anos facéndoas. Unha práctica curiosa. Pero a partir de agora imos recorrer os proveedores habituais. Está seguro? Sí, non quero que volva a pasar outra vez o de onte. E ademais, seguro que nos saen un poquinho máis baratas. Si, co que vai a forrar imos todos ao Caribe. E seguro que despois chamo o bispo para felicitalo. Mellor aquí non comungan tanto porque non lle gustan as obleas. Vostede ría, que ainda se vai meter nun problema. Non diga tal. Eu teño que facer o que considero mellor. Ademais, o lóxico é encargar as formas onde as encargan as demais parroquias. Non? E o viño de misa tamén. O viño tamén? O viño tamén. O de aquí é moi bravo. Da acidez. Acidez? Vostede cambia o viño e xa verá o que é acidez. Hola, Maite. Hola. Para ti? Ai, dime que son potas. Non, son cousas de Ernesto. Estiven facendo limpeza. Xa, anaquiños dun mes. Igual che serven para as clases de teatro. Hai un pouco de todo. Haberá unha tixola? Non, non cociñaba. De feito, non lembro que fixese nada mínimamente productivo. Ai, mira, será mellor que tire con todo... Non, Iria, quita, que son experta en reciclaxe. A tirar sempre hai tempo, muller, deixa. Ten, marcho que teño clases. Veña, ata Ata logo. logo. Vémonos. Esas obleas está farto de coñecelas. Son as que levan pro seminario. Fanas as monxas. E sabes se houve algún caso no que se atraguasen con elas? Como extrañaba ese humor seu. Non, en serio, sabes se houve algún caso? Non sei. Non, moi ben. No viño hai dúas opcións. De Cata Vaticana ou de Valencia. É cuestión de gustos, porque o prezo cambia pouco. Pois, non sei. Non sei. Creo que... Que? Que me alegro moito de velo, don Horacio. Sí, este. Como lle vai na parroquia, mellor? Aí estamos. Eu sigo esperando a que o bispo me atope un sustituto e eles seguen poñendo a proba a miña vocación. Paseino mal. O único que lle faltou foi ver a luz. Mira se sufriu. Ponme tamén iogures. É normal que as hostias se che peguen un pouco no ceo da boca. A min tamén me ten pasado ás veces. Pero que as túas non se pegan, as túas atravésanse. Son moi gordas, Lidia.
Non son gordas, Elsa, son como teñen que ser. Eu tamén comungo por aí fora e sei o que dan. Cunha hostia das túas facíanse 5. 5 non, muller. Pero 3, igual sí, Mira, se non podes con elas, terás que mastigar antes de tragar. Ai, Xesús, pero iso é pecado. Como vai mastigar o corpo do noso señor? Se non é quen de tragalo, que? Que máis che poño, Amelia? Unha solución hai, claro que hai. Que non chas collan máis a ti. Dixo don Horacio que vai encargalas noutro lado. O que vai encargar noutro lado? As As hostias. hostias. Facedo favor, non inventedes, Non inventamos tal que o dixo el. Dillo ti, Amelia. E parecedes nenas pequenas. Pero é certo que din, Amelia. Mira, Lidia, eu o único que sei é que se don Horacio decide algo sobre as hostias, te a ser a primeira en sabelo. Lidia, podolle poñer outra tónica, José? Non! Xa vou eu. Xa queda pouco para acabar as obras. Eu calculolle que unha semana máis ou así. Non o podo creer. Unha semana, aínda. Boto aquí todas as horas que ten o día, don Horacio. E non se ofenda, pero bastante fago con adiantar o cartos. Mira, por favor, mellor non falemos diso. Tampouco hai que ser tan rancoroso. Houve imprevistos. Tiven que mercar máis pintura, madeira, tellas... E vostede non estaba para pagar. Foron 100 euros. Como? Boas. Así que é certo que di a xente. Vas cambiar de partículas. A ver se podemos ir por orde de aparición, Aquí tes, coño xa palabra. Unha semana máis. Non me fagas como a última vez. Hasta logo, don Crisanto. Non hai quen te entenda. Para as obras, vale xa xente da vila. Para as cousas da misa, non. Non é iso. O que pasa é que as obras de aquí, mire, son moi contundentes. E vostede sabe o ben. Eu non sei nada. E non teño nada contra Lidia. Nin eu tampouco, pero é mellor non arriscarse a que se traga máis xente. Parvadas. Mira, prove aquí isto. Eu tragueina sempre cas enteiras e nunca me pasou nada. Cuida, respire. Ve, non lo ve. E nos aí bebemos algo de viño para axudar a baixar, pero a xente non. Se pasou. É que me puxeches nervioso e foron por onde non era. Don Crisanto, de verdade, non pode ir por aí cuestionando sempre as miñas decisións. Ten que confiar en min. Veña, beba. Si, home, si, confiemos en ti. Guíanos polo deserto, Moisés. Xa revisei as cousas da caixa. A maioría podo aproveitalas, pero creo que deberías conservar isto. Non quero quedar coa súa bufanda. Se a metín na caixa foi por algo. Ia, pero se é unha bufanda boísima. Xa o sei, comprei-na eu. Ademais é un recordo de Ernesto. Si, un recordo do que tivo non soubo apreciar. Non quero conservar algo así, vale? Vale, non che falo máis da bufanda. Hasta logo. Hasta logo. Buah. Canta cousa boa sae de Louredo, Sinto, dixen Louredo, sen nada adiante. A ti tamén che conviña recortar o nome da vila. Como que recortalo? Digo, quitarlle o de Santo Antonio e deixar Louredo só. A min por que me convén eso? Pois pola publicidade. Imagina que pos un anuncio. Mentres dis que o teu bar está en Santo Antonio de Louredo, xa non che cabe nada máis. Conto co teu apoio, non? Pero nunca puxemos un anuncio. Deberías, Sindo, deberías. Que? Home, por min sí, pero a ver que di Lidia. Va, deixame a mí. Lidia, temos que unirnos todos para recortarlle o nome a vila. Veña, todo mundo fora. Pero non escoitache o que dixen. Escoitaches tío que dixen eu, todo mundo fora, que hora da misa. Logo aquí o alcalde da vila é como a última morra, non entendo. Tanta misa, se collerades un libro... Libros tes ti da abondo, comunista. Mira, Ala veña, que xa deron a terceira, vou chegar tarde. E ti, con quen te me xuntas? Que queres? Ai, anda, ven aquí. Adeus. Anótalle isto, Sí. Alá. Quen dixo que os cambios non gustan? Quen imaginou sequera que a parroquia de Santo Antonio de Louredo se ia levantar en armas por cambiar de provedor coas partículas? Alí estaba todo o mundo esperando a súa vez para comungar. Vale, era a novidade, pero todo facía indicar que aceptaban o cambio. E parecía que Lidia tamén o acabaría aceptando.
Sindiño, que vergonza, que vergonza. Mira, faltoume isto, para marchar da igrexa. Pero, que pasou, muller? Que pasou? O don Horacio ese, que di que as nosas obleas que non valen, e hoxe dou de comungar cas outras, que? Muller, igual se equivocou e colleu as que non eran. Que se ia equivocar? Este fixo a conciencia. Vai por aí con esa cara de mosquiña morta e mira por aí. Un xudas. Oh, pero esta non ya paso, Non ya paso. Non digas esas cousas que non é de cristianos. E o que el fixo, sí. Ai, Sindiño, senta, miño, senta, que a ti estas emocións non che veñen ben, anda. A ti sí, ben se ve. E sabes o que é o peor? Que van todos dicindo por aí que se non as quere é que non valen as miñas. Pois ata agora ben que as comían. Iso digo eu. E ti has de ter fame, meu rixonciño. Pois... Pero mira, tranquilo que nun momentiño apañoche unhas filloas, sí? Filloas? Filloas, sí, Sindo, filloas. Que pasa? Que tamén che parece que as fago moi gordas? Non, eu era por non darche traballo, muller. ¡Josito! ¡Josito! Que? Con que clase están? Aeróbico ou cociña? Aeróbic? Imos de tomar un café. Esquerda, dereita. Esquerda, dereita. Imos todas xuntas, imos respirar. Aú. Aú. Delmiro, que estamos nunha clase. Vale, tomamos un café e xa marchamos. Facede como se non estivésemos. Cada día fan o mellor. Imos respirar. Aú. A ti cada día dixo o mesmo. Pero eu non sei en que mellor. Nin eu. ¿No? En realidade só me fixo nunha. Bendito café, Sonia, esa cadeira. Por certo, xa mandaron o cartel novo co nome da vila. Porto de Louredo, xa o vi. A ver si desacabando, Sí, muller, o que pasa é que está moi quente, Au. verdade, Josito? Fervendo, alcalde, fervendo. Mira que mallas. Díxete de mallas, Josito. E céntrate, que sempre estás ás verzas. A ver, que pasa co cartel? Cando digas e mandes, vou no colgar pitando. E para qué? Para que o estraguen como a última vez? Non, antes temos que convencer a todos os túzaros que viven aquí para que estean de acordo. E por que non aproveitas agora co conto do cura? Sabes que cambiou de hostias? Esquerda, dereita. A min que carallo me importa como se reparte o gusanito? Todas xuntas, imos respirar. Aú. O que pasa é que agora xa non lle escolla a Lidia. Xa sabes. A xente fodona así que é. E amiga de meter o dedo no ollo tamén. O que pasa é que non lles gusta nada que o cura desprecio ande aquí. Josito, contasme unhas películas que a verdade... Delmiro, xa está ben, Sí, muller, que xa marchamos. Que carácter ten? Se apoia los beatos todos de Louredo e deféndese a Lidia. Despois vai ser máis fácil que te apoien todos co de recortar o nome da vila. Digas parvadas, era o que me faltaba meterme agora nas cousas da igrexa. Home, eu era por dar unha idea. As tuas ideas dan cagarría, Josito. Non hai por onde collelas. Esquerda, dereita. Non podemos consentir algo así. Don Horacio non pode despedir a Lidia. Non é que me despida, que eu non son Amelia, pero tes razón. Home, da igrexa para dentro mandará el, non? Sí, como a ti ainda che mira para a cara. Eu non quero meterme en terreo eclesiástico, que o concello é a confesional. Pero é que neste caso o cura estalle faltando o respeto a toda a vila. E a Lidia máis cá ninguén. A todos, Sindo, a todos. Vale, convoquei unha reunión democrática urxente para agora mesmo. Pídovos que veñades comigo, entre todos decidamos que é o que podemos facer. Moi ben, Delmiro, pois eu pecho o bar e alá imos, Xa non chega a soca a hora da misa. Veña, todo o mundo fora, que hai que ir á reunión do alcalde, ala. Lidia, eu tamén quería ir. Non, Sindiño, non, que a ti estas discusións sobresaltan, te xa o sabes. Pero, muller, se berran, marcho. E así tamén fago bulto. Ai, faz de min un pandeiro. Veña, pero leva a chaqueta, E a brochada. Ata arriba. Veña, olla que está aí. Véxate moi tranquilo. É porque está nervioso. Vanos facer un exame? Non, non creo, vamos. É polo de Lidia. Se casa non ates en nómina. Que bárbaro. O que inventou o telégrafo debía ser de Louredo, E que? Ainda non che montaron? Non sei por que sempre esperades que a xente reaccione da peor maneira. Porque os coñezo. Levo moitos anos ali.
Mira, o mellor ese problema. Tes ideas preconcebidas sobre os teus veciños, Lidia. Eu chamo de experiencia. Non será desconfianza. Mira, van xa montar. Non sei como nin cando, pero que xa montan seguro. Digoche que non. Hoxe xa non os oí as obleas da Lidia, non pasou nada. En Louredo, a xente máis razoable do que parece a primeira vista, non? Debería desconfiar máis en vos mesmos. Boas. Que tal? Que tal? Comenzamos coa clase, vale? Bailes? Claro. Buscamos a posición, imos co tango. Veña. Moi ben. Guiádevos por min, que pensei moito. Temos que estar todos xuntos, listo. Iso xa que dixen eu, pero maldito caso non fai. Pensas que me fan caso a min? Don Horacio deulle unha lavazada á parroquia ao prescindir de Lidia. Que pasa? Que os comerciantes de aquí non lle valen? Eu levo máis de 20 anos facendo as obleas, E antes que a mí miña nai, que lle ensinou a receita unha tía dela que era monxa de clausura. Sí, sabémolo, Lidia. Os sectores productivos da vila están en perigo, porque don Horacio non pensou no que era o mellor para os veciños. Non. Don Horacio só pensou no que era o mellor para él. Si, señor, ben falado, alcalde. 1, 2, 3. Carreira. 1, 2, 3. De abaixo, pasillo. Tan, ímonos. 1, 2, 3. Pois eu non vexo que cousa tan mala fixo. A min gústame moito máis as novas. E ti dixo non sabes que non pisa a igrexa. Don Horacio ofendeunos a todos e temos que darlle unha lección, vale? Deus bendito, non lle iredes ao longo. Que non, muller, eu só falo de facer boicot na iglesia. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A misa é sagrada e non se pode faltar a ela, Pero sí que se pode deixar de comungar, non si, alcalde? Cola, Josito. Vos estades mal da cabeza. E ti hoxe dormes co can. Eu teño contrato verbal e penso seguir traballando, que non vos parece mal. A vostede parecelle normal, don Crisanto? Eu nunca tiven problema coas obleas de un. Sempre lle escollín a ela. E nunca unha queixa me deu. Pero agora é don Horacio que manda e eu non podo desautorizalo. Así que, neste caso, declárome neutral. ¡Ajá! ¡Aí o tedes! Lava as mans como a Pilato. A mí non me chamas Pilato, seréis comunista. A moita honra. E non das puntadas en frío. A saber que pensas sacar de todo isto. O único que vai sacar é dormir co can. Tranquilízate, Monchiña. A ver, eu o único que quero é vernos a todos xuntos nisto. Temos que demostrarlle a don Horacio ou a quen sexa que non pode atacar a un de nós en que os demais se revolvan para defender. Porque hoxe foi Lidia, pero mañá pode ser ti. Ou ti, miñato. Ou ti, Elsa. Eu? Sí. A ver, que ides facer, entón? Cruzarvos de brazos? Non, temos que actuar. E todos xuntos. ¡Bravo! Boas noites, Amelia. Polas ánimas do purgatorio. Xa estaba pensando deixarlle a cea nun prato e que a quentazo ao chegar. E vostede onde se meteu? Pois, por aí, facendo cousas. O tempo pasa voando. Pois voando tamén marcho eu. Que por hoxe xa cumprí. Aquí ten a cea. Necesita algo máis? Comer podo só. Grazas, Amelia. Pois ata mañá, se Deus quere. Adeus. Como? Que non? Non, e non, e non. Nada. Pero, muller, ni unha barra de pan? Díxenche que non, e punto. Amelia, se queres un café para tomar aquí... Vai ver a televisión, Sindo. Xa vou correndo. Correndo non, a ver se vas tropezar. Que? Nada, nada.
Como? O que ouiu? Como que non yo quiso vender? Dixo que se pechaba a villa para a casa do cura. Que a súa tenda non fósemos buscar máis nada. Pero non pode facer iso. Igual que ti mandas na túa igrexa, Lidia manda na súa tenda. Iso foi talmente o que me dixo. E mire que lle insistín, Pero poucas veces a vin tan rabuda. Seguro que foi unha routada. Está molesta polo das obleas, pero ten que recapacitar. Pois mentres non recapacita, acabaronse as galletas para mollar no leite. Agora teño que coller o coche para ir comprar de comer. Que non pode ser. Vou falar con Lidia agora mesmo. Vai, que eu agarro aquí pola túa xestión. A ver se non morredes de fame. Hola. Hola. Buenos días. Lidia, temos que falar. Moi ben. Pero que non sexa para pedir. Que? Fala ou non fala? Sí, bos días. Buenos días. Lidia, eu entendo que este algo molesta por deixar de collarlle as obleas. Molesta? Non, home, non. Eu estou encantada da vida. Mire, teño razóns obxectivas. As súas son gordas demais. A xente ten problemas a hora de comungar. Mire o que lle pasou a Elsa. Elsa se abrirá a boca para comungar como para criticar a xente non se esganaba, non? Sabe cantos anos levou facendo as obleas? Leva máis de 20 anos, e antes que ela a nai. Que estamos falando, Sindiño? Todo iso agradecemos, Lidia, de corazón. Máis de 20 anos servindo ao señor. E agora ter que aguantar este desplante. Unha cristiá como a min. De misa diaria, Abonda, Sindo. Moi ben. Lidia, o normal é coller as obleas no obispado. Eu non teño nada absolutamente en contra súa. Nin eu en contra de vostede. Ah, non? Non. Porque Amelia di que vostede non lle quere vender cousas para a miña casa. Pois claro que non. Que vostede non quere comprar. Pois eu non quero vender Santas Pascuas. Para iso estamos nun país libre. Sí, moi... As hostias de agora están boas, don Horacio. Pero as de Lidia teñen máis sustancia. Polo menos queda chaquilo de que lle metiches o corpo algo consistente. Aí o ten. Tómalle outra, miñato. A ver... Entrou xente, Lidia. Sí. Este sí que son vos clientes. Ti non tes nada que facer na igrexa? Mais ou menos o mesmo que a vostede, padre. Pouca cousa xa. Se teñan bo día. Vale. Aí. Moi ben, Josito. Por aí. En dereita. En dereita, home, en dereita. Ou queres que para lelo torzan a cabeza? E veña, que se fai noite. Aí está. Sabía que algo buscabas, Iscariote. Eu escapando da miseria e miseria detrás miña. Mira, tipo, que lle armache o escándalo a don Horacio. Para cambiar o nome da vila sen que ninguén se decate. Home, sen que ninguén se decate, ben á vista está. Non vayas pensar que por encabezar a revolta contra o cura, os veciños te van a apoiar nesta animalada. Don Crisanto, eu son un filántropo, só busco o ben dos demais, ou o que é o mesmo, o ben de Louredo. Santo Antonio de... Vale. E agora mesmo vou sacar probas desta falta. Mire que estou do cacharro ese ata o Santísimo Sacramento, Non blasfemes, animal! Pois quite iso dai, que yo rompo. Isto veña, vai para quedar mí, vai así. chegar tarde. Alcalde, está ben así? Sí, parece mentira, Josito, que teña que estar eu en todo. Veña, apura. Vostede explicoulle ben a Lidia como era o conto? Sí, pero está obcecada e non hai que facerlle. Mire, don Horacio, eu non é por meterme nos seus asuntos, pero non debería recapacitar. En que? Co de traer as formas de fora. Por que non llas volve a encargar a Lidia e así acababas o problema? Non, Amelia, a decisión que tomei non foi por capricho. O que non vou facer é ceder ante unha chantaxe. Mire, don Horacio, que isto non fixo máis que empezar, Que detrás de Lidia veñen outros. Ai, que non, muller. Mire, ata certo punto comprendo que Lidia se revolva contra min. Pero os demais, non hai motivo. Non sei eu, Xa toquei a terceira. Pois xa que estamos, a ver se lle das máis a modo, Que en vez de chamar a misa parece que tocas a lume. Va. Aquí quen máis, quen menos. A igrexa non debe ser algo estático. A igrexa ten que moverse. A igrexa ten que avanzar, cambiar. Algún de vos lembraredes cando a misa se dicía en latín, por exemplo, e o cura oficiaba de costas a xente. Hoxe é distinto. E cada modificación que se fai, sexa máis grande ou máis pequena, debe ter un sentido.
unha razón de ser. O único que non cambia é o amor que Deus sente por todos vós e o amor que nós lle debemos a Él. O corpo de Cristo. Ainda non hai unha hora que comín. Fíxate la veña. Muller, tiña fame. E ao final, foi certo que non lle foi ninguén comungar, ti viches? Fuches ti? Bo, eu fui para darlle nos fuciños a Delmiro. Non me vai dicir ninguén cando podo comungar e cando non. Pero debería caerche a cara de vergonza. Ai, Moncha, non me volvas máis con iso. Non podía recibir a Noso Señor. Xa, non merendas nunca e acordouche hoxe. A min o que me deu pena foi a cara que lle quedou a don Horacio. Branco, branco, como Cirio Pascual. Ese ainda ten moito que aturar. Veña, veña. Imos collendo posicións, veña. Veña. Hoxe imos facer tiramisú. Aquí pode valer. Aquí. Sí, sí. Iria, case sempre acabamos o tango polo chan, temos que practicar. Xa, pero pode vir alguén a encargarche unha misa ou calquera cousa. Colle, non creo que ninguén queira encargarme nada, ti non te preocupes. Cuidado. E Amelia xa marchou para casa. Estás seguro? Sí. Aquí? Si non? Sí, sí. Estou aquí no salón. E non sabía que lle gustase o tango. Sí, gústame, a verdade é que sí. Reláxame. Mire que só irse comungar a Monchiña. É porque non estou a ben con Deus, sabe? Que senón Non sei, de verdade, Amelia, coincidiría. non coincidiu, don Horacio, non. Puxéronse de acordo. Xa lle dicía eu que o asunto de Lidia non ia parar aí. Non se preocupe, Deus proveerá, Deus proveerá. Pois mentres non prové, trouxen isto. Son cousas pros pobres. Queres revisalas? Agora non teño a cabeza. Mellor outro día, vale? Como queira. Entón, ata mañán. Ata mañá. Boas noites. Que descanse. O mesmo lle digo. Perdón, foi un acto reflexo. Claro, non contaba... Mancacheste. Non foi nada, non te preocupes. Así que xa están montando. Bueno, montando, non. Non comungan, non dan esmola, están xa montando e non me querías dicir nada. Xa, non aprendo nunca, non. Pois non. Pensa mal e acertarás. Esa é a clave de todo nesta vila. Mira que so de rariños. Non mo querías contar. Imos. Eu xa lle botei un ollo. Hai cousas que están ben. Esa, por exemplo. É moi bonita. Está case nova, Dende logo que hai a xente que lle deben de sobrar as cousas. Sí.
Pois sabe que? Vou quedar con ela. Mire, a cambio dun donativo xa teño bufanda. E así non lle teño que explicar ao bispo que non sacamos cartos ningúns coa colecta. Don Horacio. É moito. É moito. É moito conto que vostede lle bota. 10 euros. E non ve que esta bufanda vale moito máis. Pero é de segunda man, Amelia. Mire co que me sai agora. Mire, mire, toque. Mire que tecido. Que calidade, Ve, toque, toque. Veña. Ai, ai, ai. Non dou máis, Non dou máis, que senón... Todo sexa polos pobres, home. Sí. E pola coleta tamén. Mire, nun día xa xuntamos como por toda a semana, ve? Un problema solucionado. Como se o problema só fose un. Que pasa, Amelia? Pasa que non podo mercar na vila, porque Lidia non me vende. Pasa que teño que ir a 10 kilómetros daqui. Pasa que algúns veciños torcen a cara porque sigo traballando para vostede. Iso o que pasa. Non se me unirá o boicot. Descoide, que eu ben sei cal é o meu sitio. Por iso tampouco lle vou repetir que volva a contratar a Lidia. A decisión xa está tomada. Sí, xo sei. Agora só queda aguantar as consecuencias. Don Crisanto, ten que falar con Don Horacio. Ele ainda non sabe como é xente daqui. Este vai ser o conto de nunca acabar. Eu non me meto en nada. Iso foi o que me pediches ti, non? Pois... Sindo, queda algo de empanada por aí. De tapa? Non, un anaquiño bo que é para levar. Para levar a onde? Para comer debaixo dun carballo. A ti tanto che ten. Tenme, que se non é para vostede non lla vendo. Xa estamos. A don Horacio non lle servimos. Pois sabes que? Que eu tamén sei facer empanadas, sabes? Pois non será coa miña fariña. Abonda xa de lerias. Veño o cacho de empanada, que se eu digo que é para min, é para min. Vai ser que non, don Crisanto. Non me fío de vostede, que é capaz de compartila con el. Lidia, o alimento non se lle nega a ninguén. Ai, que bonito. Pois a ver cando empezan a cumplir o que predican no altar. Serás bruxa. Tocáchelas 3 veces. Se quere, botolle unha cuarta. Señor cura, eu marcho, para que pode dicir a misa tranquilo. Podes quedar que mal non che vai vir. Non está no contrato, e eu teño outro chollo, só para a hora da misa, claro. Pero vai haber misa igual. Home, claro, eu teño que dicila. E ademais ten intención. Isolina Regueira. Que culpa ten a pura muller de que nin os seus parentes lle veñan á igrexa? Pois eu esta cobro ya máis cara, Santi. E iso, a santo de que? Porque terei que contestar ou vai falar vostede só? Deixando ao lado que deberías contestar sempre, ves alguén que che apague. Non me enrede, faga o favor. Veña, Santi. Imos. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Amén. Veña, miñato, que non teño todo o día. Tranquilo, alcalde, que o teléfono ten a súa ciencia. O que dixeches? Ciencia? Xa verás, tío, que a ciencia. Sí. Perdón, moi boas. Xa dixen que tiña outro compromiso. Pois, cando que ires esta igrexa baleira. Entón non cambiou moito. Se molesta, marcho. Perdón, Edelmiro. Viñalle pedir... Mal empezamos. Viñalle pedir se faría o favor de convocar unha reunión cos veciños. E logo temos algún problema urxente que debamos tratar entre todos. Gracias. Digamos que hai... sí, un certo desencontro na parroquia, sí. É que non lle vai nin Dios a misa. Deus sí. Deus está en todas as partes. Algo no que ti intentas imitalo, polo que vexo. A ver que me centre, señor cura. Vostede ten un problema cos seus fregueses e pretende que yo solucione eu. Non. Espero solucionalo eu coa axuda de todos. Vostedes só ten que convocar a reunión. É que se a convoca el non lle fai caso ninguén. Mire, señor cura, esta é unha vila confesional. Non me parece pertinente que a política interfira nos asuntos religiosos. Nunca tal o irá. É que este é un problema que afecta a toda a vila. É un problema de todos. Isto si ves, isto xa me parece que hai en algún sitio. Don Horacio, eu non me vou meter en terreo religioso.
Claro que non, eu non ten que facelo. O único que lle pido, Delmiro, é que convoque os veciños. Por favor. Está seguro de que pode solucionar ese problema, verdade? Confío en que sí. Moi ben, non se preocupe, terá esa xuntanza. Gracias, Delmiro. Conste que vai en contra dos meus principios. Fago só por botarlle unha man. Tenéis en conta. Ala. Gracias. ¡Silencio! Veciños de Louredo, Santo Antonio de... Veciños, cidadáns, estamos hoxe aquí reunidos. Xa falas como a un cura. Don Horacio quere falarvos. Gracias, alcalde. Gracias a todos tamén por vir. Veredes, isto non pode seguir así. Non ides a misa, non comungades. Non podedes pagar con Deus un problema que só tedes comigo. Ai, vaille todo no mesmo lote. Pois o certo é que non, Lidia, pero diso xa falaremos na igrexa. Horacio, este non é sitio para sermóns. Sí. A ver, sigo pensando que era necesario cambiar as obleas e o viño da misa. Mira, viñamos perder o tempo sin Un segundiño, Lidia, por favor, só un segundiño. Pero tamén penso que volo debín consultar. As cousas como son. Por iso, creo que o mellor será facer unha cata. Unha que? Unha cata, unha proba. Explico. Un segundiño. Explico. Collemos as obleas de Lidia e as do bispado. Non? Un xurado probas, sen saber cal e cal, e escolle a que lle parece máis adecuada, a que lle guste máis. E esa será a elexida para a igrexa. Home, iso é democracia. Iso é parvada. Agora, que é moi importante, gañe quen gañe, tanto eu como a vos debemos aceptar o resultado. O xurado manda. Que lle parece, Lidia? Paréceme que podo competir con calquera. E voulle demostrar que as miñas obleas son tan boas como as outras. O xurado quen vai ser? Todos nós? Non, iso sería pouco viable. Ten que ser unha representación da parroquia. Pero Lidia ten que estar. Home, sin diño, iso por suposto. Entón, don Horacio tamén. Eu tamén, eu creo que don Crisanto é imprescindible. E Elsa, non? Que hai quen lle gusta envialas. Enviar había que enviarte a ti onde sei eu. Eu fago o que me manden. Moitas gracias, Elsa. Elsa tamén logo. Somos 4, faltaría un quinto xurado por se houvese empate, máis que nada. Se me permitides, eu penso que o máis imparcial de todos ia ser Delmiro. Delmiro? Eu por qué? Porque tratándose de hostias ti non probaches nin a primeira, nin unhas, nin outra. É certo, alcalde, telo gusto descansado. Cala, Josito. Silencio! Eu polos meus veciños probo que sexa. Sen consagrar, claro. Pois, entón perfecto. O xurado está decidido. Moitas grazas a todos. Gracias. Dedico unha reunión, perdoa. Leva moito tempo bailando. Non. Pasaron o tango 2 veces. Iso non é nada. Co ensayo de onte, collémonos enseguida, xa verás. Veña. Veña. Comenzamos de novo. Parade. Parade un momentiño. Comenzamos de novo, Posición, por favor. Imos co tango, vale? Veña. Ahora as mozas. Aí, sensualidade, por favor. Ímonos. 1, 2, xiro. 1, 2, volta. Cadeira. 1, 2, 3. Aí abaixo. Imos.
Que sitio tan curioso. Sí. É como un supermercado eclesiástico. Aquí temos a zona de librería e arriba alimentación, ornamentación, orfebrería. Ven que chomos. Que che parece? Impresionante. A que sí? Iso sí, non esperes rebaixas. Por aquí. E mira, hai de todo. Aquí temos as camisas burguese, a camisa romana, levase moito este ano, o ano pasado tamén, e o próximo. E hai estolas de todas as cores, cirios, o viño de misa, incienso, obxetos. De todo. E esa bufanda que? Tamén a mercaches aquí? Non, está topeina nunha caixa de roupa para os pobres. Ah, sí? Sí. Son doazóns que fan para a parroquia. Gustoume tanto que decidín quedar con ela. A cambio dun donativo, non vayas pensar. Gústache? É bonita. Aquí Home, don Horacio. Hola, que tal? Como estás? A segunda visita nunha semana. Así é. Iria, Marisol. Encantada. Encantada. Que o trae por aquí? Necesito provisións. Hasta mañá. Hasta logo, nenas. Maite, Hola. estás ti soa? Pois sí, a clase de hoxe rematou, pero se te queres apuntar a partir de mañá, xa sabes. Non, eu apuntarme non. Quería a ver se me podías botar unha man con un asunto. E de que asunto se trata? Das obleas. As obleas? Sí, as da misa, as hostias. Sí, muller, xa sei o que son, pero non entendo. A ver, como cho digo, eu quería saber se ti coñecías algún truco para facelas o máis finiñas posible. Ah, xa. Pois a verdade é que non é a miña especialidade. Pero podémolo intentar. Ai, sí. Muller, non sabes canto cho agradezo. O que pasa que hai un pouco de presa. Teríamos que facelas para mañá. Para mañá. Ben, ti non te preocupes, Lidia, xa verás. Vaise ver o día a través delas. Muller, tampouco fai falta. Pero eso sí, se nos quedan máis ricas que as do bispado, sería perfecto. Ai, non sei, Maite. Pareceme que ainda están un pouco gordas, Sí. Ves, pois haberá que botarlle un pouquiño menos, Lidia. Sí, pero antes botámoslle menos e rompeume toda a masa ao levantala. Ai, veña, vamos facelo de novo, eh? Veña. Ai, señor. Aí, bota. Os pouquiños, moi ben. Outra pouquiña máis, verdad? Ah, Quedou sí, un pouco escasa. Así. Aí chegaralle? Sí. Xa se estende. Para xa. Ai, Baixamos. Santo Antoniño. Ai. A ver se non me fastidio outra vez. Lidia, ti queres deixar? Eu? Nin morta. A ver se van pensar estas que poden comigo. No. Pero, ao mellor a ti eche tarde, Maite. Ti por mí non te preocupes. Imos intentalo ata que saia. Xa verás. Vai se ve o día a través delas. Sí! Non noto a diferencia. Porque estás a mesturar as dúas clases. Como modo, home, como modo. Vai unha a unha. Sinto, que comes? Non como nada. Pero non sei para que che deixei vir. O noso é fora de concurso, Lidia. É unha primeira introspección na materia prima. Introspeccionar, podías de introspeccionar ti no espello antes de sair. E ti, para, que vas a empachar. Pois sería o primeiro caso, eu nunca empachei. E houbo días de dar ata 10 misas. Ademais, estou máis xudando con pouco viño que máis dixeste. Ainda por riba, trae para cá, anda. Ai, que bo, ainda non podía beber disto. Así levas traballo feito, muller. É que non sei por que non empezamos dunha vez. Relaxa, Lidia, que che fai mal. Don Horacio, Sí. que xa están as mostras preparadas, así que cando queira empezamos. Que ben, gracias. Imos alo. Que bufanda máis bonita leva, eh? Sí, verdade. Un segundinho, atención, por favor. Os membros do xurado xa poderíamos ir sentando. Pero xa estamos todos. Falta del miro, ou non notade la calma.
Eu vou ao baño un momento. Volvo agora, Josito, ti non saberás onde anda Delmiro? Tiña unha reunión coa mancomunidade, pero debe de estar a chegar. Que vaya que nos deixa tirados. O alcalde é un home de palabra, don Crisanto. Pero case mellor vou no chamar, Cando ten reunión da mancomunidade, reséntese da úlcera. Hai unha penitencia a medida para cada quen. Poderíamos ir sentando, non lles parece? Adiante, Lidia. Elsa... Pa que faz ti aquí, Nada, entrei e mira se estaba Delmiro e... Deixe iso, Deixe iso que os ten contados e despois vou tomar culpa a min. Dar de piaches. Alcalde. Sí, son Josito. Sí. Mira, os do concurso xa están, Que xa están os do concurso. Están esperando por ti. Que están esperando por ti. Espera a ver, me ven ou non? Pero ti non a mañara o teléfono. Chío, agora che reviso aí a garantía. Xa, alcalde. Sí. Pero apure, Que apures. Que apures, Ordia! Vale. Sí, alcalde. Nada, no. Ti tranquilo, Sí, ti ao teu ritmo, que se teñen que esperar, que esperen, que carallo. Vale. Venga, modiño, Veña, ata despois. Sí. Hala. Que necesidade teño eu de ir probar todo iso? Que me mandará deixarme enredar polas cousas. Cago no que inventou os grafitis. Así que doache la roupa de Ernesto á parroquia. Sí, pero non pensei que o cura ia quedar con fanda, se o sei non o fago, Iria. Non importa. Hai que recoñecer que lle senta ben. Ben non. Moi ben. Xa estou aquí. Hola. Hola. Que tal todos? Non era sen tempo, Ti se non faz esperar a xente non estás tranquilo. Agora non, muchiña. Veña que empezamos. Lidia, sorte. Gracias, Que tal, Delmiro. Elsa? Sabín o que lle fixo o cartel novo delincuente. Ti bebiches polo camiño, víbora. Sei que foi vostede, pero voulle pasar a factura polo arranxo. Non pense que vai pagar o concello. Cala a boca, pécora. Que? Catamos as obleas, non? Pois, se lles parece ben a todos, a cata da comezo. Ben, pois xa temos un resultado da cata. E o gañador é... Lidia! Sindo, gañaron as nosas, Indiño! Veña, todos probar que hai que celebrar! Isto
Isto é maná caído do ceo. Pois, coas probas que fixen onte, teño cestas cheas. Así que comedes en medo. Tanto como sen medo. É iso que agora parece que as fai algo máis finas. Ti por si acaso mastiga ben, que sen consagrar aínda se pode. Sindiño, non comas máis, xa é abondo, home. E outra cousa non pode. Chío, unha tapiña de algo máis consistente. Eu non sei que graza lle vedes a comungar con isto. A mesma que lle vestía quererlle cambiar o nome á vila. Iso, que xa notamos que cambiache o cartel, Non penses que porque estamos ocupados noutra cousa non nos demos de conta, entendiches? Menos mal que algún iluminado se lle escribiu por riba. Sí, pero deixa que o pillemos, deixa. Xa lle estás poñendo o cartel co nome como é, Non a vayamos ter contigo, Delmiro. Delmiro. Vale, a ver se nos centramos. É polo ben da vila. Díxenvolo unha vez e volvo a repetilo. Só faga o mellor para Louredo. Santo Antonio de... Aí, don Crisanto, aí! E vostede que opina, don Horacio? Eu, nun caso como este, o que diga a maioría. Por Santo Antonio de Louredo. Viva! E polas hostias da miña muller. Sindiño, che dixen que abondo, xa. Alégrome ben de que Lidia gañase o concurso. Sí, señor. Tantos anos traballando para a iglesia, ben merecía seguir coas obleas. Sí que merecía, sí. E a de voltas que evitaríamos se me escoitaras cando che falo. Sí. E mira que cho advertín, Non cambies a Lidia, non lle quite o traballo. Ou non. Mais ou menos, sí. Pero ti non escoitas a ninguén. Non escoitas a ninguén, Total, para qué? As votacións acabaron dando máis razón. Pero a próxima xa o sei. A ver se acerto. Don Crisanto, vai confesar, verdade? Vou. Importaríalle comezar comigo? Non, home, non. Senta. Ave María Purísima. Sen pecado concibida. Hai unha semana que non confeso. Neste tempo pequei de orgullo de non escoitar os demais. Levei a confrontación aos meus fregueses. Sen querer, iso sí, pero houve problemas pola miña culpa. Tamén mentín. Mentiches? Moito ou pouco? Home, foi coas votacións do concurso. En realidade non gañou Lidia. Como que non gañou? Non. Case todos os votos foron pros produtos de Bispado. Eu ben? Para o Bispado. Pero amañei os resultados. Pensei que era o mellor para a parroquia. A fin de contas, todos os veciños se uniron para axudar a Lidia e para defendela, iso é bo. Así que amañache os resultados. Sí. Dame a solución. Crisanto. Sí. Eu absolvote no nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Vai en paz. Eu tamén vou, que teño máis xente que confesar. E non me pon penitencia? Para que? Reza o que che pete. Total, polo caso que me vas facer, a min tanto me ten. O corpo de Cristo. O tempo é o mellor aliado das tradicións. Hai normas que todo o mundo segue simplemente porque sempre se fixo así. En algunhas ocasións, cando se fixo así, é porque esa é a mellor maneira de facelo. Non hai que darlle máis voltas. Levar unha parroquia é complicado. Entender unha parroquia é moito máis difícil aínda. Pero algo estou aprendendo. Ás veces, non convén ter demasiada presa por cambiar. Porque cambiar por cambiar tamén pode ser, ás veces, unha mala política.